Escarocha, escarocha. A escarocha, facemos a festa da escarocha, pois é debido porque nesta época é cando se recollía a recolleita do millo, e, bueno, cando se recolle o millo, pois hai que facer o acto de escarochar, que é quitarlle a pel que cubre a mazorca, non? Cando eu novo, de 10, 12 anos, todo eso hasta hoxe, claro, viví sempre aquí, pois sempre se traballaba, facíanse as labras, facíase o maíz, se escarochaba, se preparaba y se secaba y después se hacía el pan y se hacía la comida para vivir de allá. Ahora la gente dejó de trabajar y tiene todo hermo. Entonces estamos en una época que se trabaja para comer y malamente. ¿Entiendes? E, bueno, pois iso era un acto pois de alegría, porque era o acto de cando se recollía a colleita e se aproveitaba e sempre se reunían pois familiares, amigos e aproveitábase xa de antaño, pois era unha festa porque era a festa pois de que había fartura e que había pois medios para poder facer a bica, para poder facer as papas de millo, etcétera, etcétera. Levamos vindo a festa da escarocha desde o primeiro ano, que é unha festa que se fai aquí no rural para promover un pouco o rural, me imagino, e que cada ano foi evolucionando, cada vez hai máis xente. Unha das cousas que máis me gusta desta foliada é sobre todo o baile, que se baila todo o día. Teñen unha super organización en cuanto ás comidas. Pois a parroquia do Orega é moi importante xa que o Orega pertence ao Concello de Leiro e era un dos povos daqui do Concello que máis millo se cultivaba, por tanto, máis se escarochaba. Entonces, pois, era a materia prima esencial antigamente, por iso, porque se facía a bica, facíanse as papas de millo, dábanse aos animais. Bueno, o millo era un produto que aquí era tan importante ou igual que o viño. Que esta festa sí que é verdad que é moi familiar, sí que é verdad que une a todo o pobo, é dicir, a xente maior, a que máis sabe das tradicións, da costumbre, da zona de máis, é a que enseña a xente nova, é a que está detrás de todo isto. Eles non se poden mover tanto como querrían, e están aquí como, parece que non están, pero organizan todo isto desde a sombra e enseñan todo o que antes se facía, que ahora se vai perdendo. E por eso é tan familiar que nos juntamos pois todos en amor e compañía aquí. Parte de facer o concurso de escarochado, o primeiro concurso de escarochado do mundo, facemos un xantar con paella tradicional en lume de leña, non é nin en propano, faise con leña, facemos repito, o concurso de escarochar, bueno, veñen grupos de música tradicional galega, e aparte pois tamén temos foliada libre para quen quere participar, sobre todo con música tradicional galega. Aparte que, por exemplo, os que vimos desde máis lejos, como eso, desde o Caurel ou incluso máis lejos, sentímonos super acollidos como se estuveramos na nosa casa. Entonces, ano tras ano, pois xa estamos aquí esperando a fecha, a poder vir e a disfrutar con todos en armonía, que a verdad que dá gusto todo en general. Ao xantar, máis ou menos, congréganse entre 250 e 300 persoas. E despois, no transcurso do día, desde a alborada, o serán, ata, é dicir, a foliada toda, pois igual chegan a pasar aquí máis de 500, 800 persoas facilmente. Este ano esperamos que se supere esa cifra. E aparte que a comida está super rica, a comida caseira, con produtos locales, con xente que é maravillosa, que cociña sin nada a cambio, que bota horas na cociña para que isto sempre salga ben, e para que todo este super bo, con produtos locales,
con cousas de casa que se facían antes ao forno durante horas. Aquí estamos, disfrutando todo o tempo o mellor do rural do galego. E facendo amigos de dentro e de fora. Temos para cantar, temos que beber primeiro, temos que beber primeiro, vai alelo, vai alalo. ¡Es carota! ¡Es carota! ¡Es carota! ¡Es carota! Un tornillo en la cabeza, el mundo de crianza.